bo día, son José Ramón Justo, director da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, Boaga. O reto que plantea esta federación, o programa Innovatech FP 2025, que foi elexida esta federación no reto número 20, no sentido de plantear un reto para poder, a nivel de campo, poder ter unha solución tecnolóxica para un problema que se nos plantea tanto a federación como outras organizacións de criadores a nivel estatal e incluso mundial, da toma de medidas zoométricas en campo, dos animales, principalmente dos grandes rumiantes como son os vacunos, ¿no? Ese reto é moi importante porque conleva unha cantidad de movimentos e de riscos que con este reto preténdense poder solventar. O reto consiste en que mediante unha aplicación, sea a través o máis sencillo sería a través dunha fotografía digital en campo, porque é un medio tecnolóxico que temos todo o día, todo o mundo o xamado, que podamos inferir despois unha serie de medidas zoométricas a nivel internacional, como son pode ser a alzada cruz, a medidas de anchura, etc. Ben pode ser por unha aplicación a nivel de teléfono móvil, que sería o ideal, ou ben a nivel dun escáner, a través de mangas de manexo, que son un dos procedimentos que se fan rutinariamente no campo con grandes rumiantes. O obxecto do mesmo é inferir e ter datos que hoxe en día non se collen con unha precisión como debería ser, datos zoométricos para poder o día de mañá ter datos suficientes para os programas de selección e os programas de selección genómica que non serían posibles se non se teñen os datos fiables a través de campo. E estes datos fiables a través de campo, se existe unha solución tecnolóxica, pois tomaríase con moita máis precisión e con moita máis axilidade. Esperamos que este reto poda ser elevado por xente de aquí de Galicia e que podamos transferirlo despois a nivel europeo e incluso mundial. Gracias e moita sorte nesta.